Ano tras ano, dende fai xa 40 anos, vense celebrando en Noia a carreira pedestre popular, polo que neste 40 aniversario os organizadores quixeron voltar ás orixes da proba, recuperando o circuito co que comezou. O vindeiro sábado 1 de setembro levarás a cabo un percorrido de case 8 km que pasará polo casco histórico da localidade. Queríamos potenciar pois un pouquiño as zonas máis singulares do noso pobo. Nas anteriores edicións levábamos máis ben o circuito pois pola periferia. Este ano queremos que o casco histórico cumpla un papel fundamental, no cal se pasará por varios puntos. Unha das imaxes máis bonitas probablemente que podamos ter vai ser pois cruzar a través da Rúa Peregrina e a Praza do Tapal, que é un escenario, a verdade, que dos máis impresionantes que temos na nosa vila, non? Unha proba nocturna que atrae cada ano a corredores de toda Galicia. Nesta ocasión o número de inscritos xa supera os da pasada edición por estes días, polo que se espera superar a cifra dos 1000 participantes. Eu creo que este ano xa vamos a superar as inscripcións do ano pasado, porque a estas alturas o ano pasado levamos bastantes menos, queda todo a reón destes días. Creo honestamente que é unha carreira que, se non este ano, en vindeiras edicións pode pasar perfectamente 2000 inscritos. E, bueno, pois eso para unha vila como a Noia eu creo que é gratificante. Eso, si sentamos unhas bases boas, pois a traballamos ben, eu creo que pode ser unha carreira das grandes de Galicia. Os corredores terán que completar o circuito completando 2 voltas ao percorrido, que terá como lugar de saída e chegada a Alameda. Vai a pasar o que sería o inicio da segunda volta pola Alameda, non por fora da Alameda. Entonces, para facelo tamén un poquinho, pois eso, dando aí pois ánimos aos corredores. As inscripcións estarán abertas ata o próximo xoves, día 30 de agosto, a falta de 2 días para que ás 11 da noite dé comezo unha das carreiras máis importantes da comarca, a nocturna de Noia.